é mentira. A única imputación me parece que foi veudada por unha denuncia de Ángeles Espadas e lle foi notificada xa cando non era alcalde. E me parece que foi arquivada. Entón, o que estamos vendo é que están mentindo deliberadamente para querer tapar todas estas imputacións que están recibindo. Eu non recordo exactamente se houve imputacións ou houve citacións xudiciais dun tipo ou de outro, pero en todo caso cun nivel moi diferente e normalmente derivadas de denuncias dos propios do Partido Popular, en concreto, dos grupos da oposición. Non é exactamente o mesmo que o que está ocorrendo agora, que proveñen a iniciativa da Fiscalía ou a iniciativa do propio xulgado. Creo que non ten nada que ver unha situación como a outra e creo que iso é evidente, non é unha cuestión exclusivamente mediática. Emplazo desde aquí. El gobierno del Partido Popular de Santiago de Compostela no miente. Existen esas imputaciones, hay prueba documental de hemeroteca, son del señor Bugallo. Si no como alcalde, estoy diciendo que ha ejercido como concejal y ha ejercido como asesor en este concello y que tenga más memoria, y si ellos no lo dicen, lo diremos nosotros.